Recomendaríalles que visitasen a nosa torre fortaleza, o Castelo de Castro de Ouro, e a súa paisaxe que é unha maravilla. O paisaje, que é bastante bonito e dache tranquilidade estar ali. Eu estou orgullosa do meu Alfoz. Se alguén viñase a Barreiros non debería deixar de visitar a súa parte costeira, as súas praias. E date conta que temos, me parece que son 9 kilómetros de playa, que hai donde escoller. Barreiros tamén ten unha parte interior que merece moito a pena. Tes o San Esteban que non te podes ir sin velo. Ten unha cascada moi grande, hai 2 fontes milagrosas, hai moito que ver. A zona do Porto, porque temos que presumir do Porto que temos en Burela, non? Que é dos máis importantes que hai. Las rutas circulares, es que te puedes pasear Burela andando y ves unas vistas impresionantes. El mirador de Monte Castelo, las playas que son tremendas tamén. E despois, a final do verán, o Festival Oso do Mar, que ahora está pegando moi forte, de todo tipo de música. Uno de los conciertos se hace en el Barco Museo Bonitero de Burela, en el muelle. Muy divertida, aparte de todo lo divertido que es muy cultural. Creo que o que non podería deixar de facer sería visitar o Paseo dos Namorados, que está en Sargadelos. Sargadelos non se debe de perder porque é un referente para toda a Mariña. Unha das mellores formas de ver a Mariña sería desde o mar. A Mariña, por algo se chama Mariña, vista desde o mar é outro mundo. Pois temos unha paisaxe que é impresionante. Empezando, por exemplo, por as praias. Temos moitas praias de area branca e fina. Hai as praias de Foz, xa é maravillosa a Rapadoira, o paseo é precioso, hasta logo chega hasta casi a Burela. Unha catedral que é a máis antigua de España, que é a Basílica de San Martiño. Un castro celta tamén, na parroquia de Fazouro. Eu sou moi feliz en Foz, iso sí. Tes natureza, tes patrimonio, tes a xente. O que non se pode deixar de visitar é o sarcófago do Conde Santo, que é unha xoia, unha gran xoia que temos no mosteiro. Unha das cousas que máis merece a pena de visitar en Lourenzá é a zona do Val, a zona do Pazo de Tobar, coas paisaxes que forman as plantacións da faba de Lourenzá. O Val ten algo que te invita a estar, algo máxico. A parte máis importante de Mondoñedo é o centro, onde está a Praza da Catedral, co seu rosetón, coa súa fachada, o entorno a propia plaza. Ten edificios moi singulares e tamén moi antigos, como o antigo Concello, o primeiro seminario. Entón sempre é digno de ver a plaza e o seu entorno. Tiña sorte de ser o campaneiro da Catedral de Mondoñedo. Eu, lógicamente, tiño que leválos á Catedral. E dentro da Catedral leválos ao campanario, que é o meu terreno preferido. Pero hai moitas cousas interesantes que ver. A parte natural, é como un pouco a xoia escondida. Bueno, no Valadouro temos moitas cousas. Eu diría que unhas cascadas preciosas, unhas rutas de sendeirismo. O mellor do Valadouro para mí é sempre a paisaxe. A Serra do Xistral, que desde aí hai unhos paisajes estupendos. Dúas fragas, concretamente, a fraga da Furna e a fraga das Leiras. A fervenza do Pozo da Onza, do Escouridal, que linda con Alfoz, que tamén é unha fervenza das máis altas de Galicia. Son cousas que non debe deixar de visitar o veciño e os visitantes. Está Fuciño do Porco, as nosas rías, as nosas pesca de cerco, o noso pulpo de roca, as nosas nécoras. As praias do Icedo, sin duda, non? Temos unha ampla variedade de praias, costeiras, máis pechadas, máis tranquilas, máis abertas. Ti sentaste na playa e ti respiras ese aire a mar, a salitre, mezclado con algazo. Ese bater do mar, moitas veces, é increíble. A fervenza do río Xestosa, que é unha maravilla a nivel natural, é un paisaxe moi recomendable. Faría un percorrido tamén polos cementerios indianos de Ourol, Xerdiz e Miñotos. Todo o patrimonio arquitectónico de casas indianas, dos galegos que emigraron e trouxeron un pouco esa mezcla da cultura dali posta aquí. Non pode deixar de visitar a Tirolina e despois as súas fragas e, por suposto, a ruta do Muiñeiro Namorado. Temos moito donde pasar o tempo. A mina Consuelo, a ruta de Reigadas. A beleza do ruído da auga que te acompaña durante todo o camiño é unha maneira de relajarte que non che fai falta nin ir ao fisio, quedas totalmente nova. Como en toda a Mariña, Ribadeo ten unha costa espectacular e está chea de calas que son dignas de ver. Vale a pena ver a zona de Porto,
o Cargadeiro e a Illa Pancha. O faro de Illa Pancha e despois tamén o pueblo de Rinlo, que é moi bonito. Tamén en Ribadeo non se poden perder a oferta gastronómica porque temos un produto de 10 que non temos aquí sostible. Se ven todo das nosas hortas, dos nosos animais, do noso mar. O máis importante de Río Torto é a Feira do Ferro que se celebra no mes de abril. A Ruta do Ferro é unha das cousas máis dignas de ver porque é onde se conservan aínda moitas forxas e moitas moas. Recordar todo ese traballo para min é verdadeiramente importante porque é revitalizar unha zona. O mellor de Río Torto é a súa xente, porque non sei se coñecedes o dito de que se a Río Torto chegas, amigo levas. Rabada é un encanto de naturaleza, ten moitas rutas de senderismo. Hai unha da Villapena e outra de Teixido e Roxal, que é polo monte. Temos o camiño norte antigo, que cruza a Trabada inteiro. Moitas rutas de senderismo, moitas. En Trabada é imprescindible ver a enfariñada. Porque era o plato típico de Trabada. E é unha festa que se pasa viva. E pasas un día estupendo. Só fallei un ano porque non estaba. Hai unha serie de oferta natural que é inconcebible. Temos a senda dos muiños, a do eucalipto máis grande de Europa, temos playas, temos montaña. E logo disfrutar un pouco da nosa gastronomía tamén e da nosa xente. Hai grandes establecementos na Mariña que poñan a Lugo no mapa. O Porto de Celeiro, coa súa singladura e montaxe, que tamén é atractivo para ver, pero para eso hai que vir, comprobala, coñecela e, sobre todo, vivila. Hai unha paleta de cor verde e azul que formaría parte de calquer paleta dun pintor avezado. Temos paisaxes de montaña, temos paisaxes de val e temos paisaxes de costa. Chámase cantís de papel porque as figuras que forma a erosión recordan as figuras do origami. E vas a disfrutar dunha luminosidade tremenda só co cor en que o ceo teña gris. En Faro de Roncadoiro viríamos o atardecer, que creo que é dos atardeceres máis bonitos da Mariña. A Mariña en xeral merece a pena coñecela toda, porque é preciosa. Moitas cousas guapas, naturaleza pura. Que é precioso, é maravilloso toda esta zona. É que é bonito toda a Mariña. Para que vamos dicir unhas se van celar as outras? O mellor de Mariña tamén é a súa xente, a calidez que ten, o recibimento que che fan sempre cando chegas aquí. Da Mariña o mellor é a xente, por suposto. Sin duda é a xente. A xente. É a xente. La gente, la amabilidade, la diversidade. O mellor da Mariña é a xente. É a xente. A xente é maravillosa. A nosa xente. Por suposto, nós, a xente. A xente. A xente. Vayas a onde vayas, a calquer concello, recibente coas mans abertas e temos un carácter especial a xente da Mariña. Son as nosas xentes. O mellor da Mariña é a xente. É a xente. O trato sempre, que así colle confianza coas persoas. Para min, pois sí, o mellor que hai é a xente. Pois debe ser a xente. A xente. Que sempre estamos aí uns pos outros. Evidentemente, a xente. Creo que somos moi hospitalarios. A xente. A súa xente. A ver que se pasa de lo lindo. É a súa xente. É a xente. E por iso, os que estamos aquí e nacimos aquí, seguimos aquí enganchados e eu creo que nos engancha a xente. O mellor da Mariña é a xente. A xente. A súa xente. É a xente. Temos unha cousa moi boa, que confiamos uns noutros. Entón, eso xa o dice todo. O mellor da Mariña é a xente. A xente. É a xente. É a xente. Sin duda ninguna é a súa xente. Somos uns privilexiados de vivir onde vivimos, sin dúbida. Creo que podemos decir que somos moi felices. É a xente. É a xente da Mariña. Eu onde quero vivir é aquí, na Mariña. Hai moitas cousas, mira, a iso o mellor o que ven, a parte do que lle poidan explicar, que vai ali a información e turismo. Que xa lle dan un catálogo con todo canto hai, Con todo canto hai. E non é mentira. Como me vou acordar agora de todo?